Aquí seguimos nos ben acompañados con Divina. Divina, conocía o apalpador? Porque eu non o conocía isto. Pois eu tampouco. Tampouco, porque é dunha zona en concreto. De onde ven vostede, señor apalpador? Pois veño da zona do Courel, do Láncara, do Cebreiro. Tamén ás veces móvome pola zona de Tribes. Paso por ali coñéceme como Pandigueiro. Pandigueiro. Pero vostede é carboeiro durante todo o ano, non? Xigante carboeiro. Xigante carboeiro, vale. E logo chega o día 31 de decembro e ten aí unha misión, non? Realmente chego coa chegada da nova estación, co inverno, co solsticio. Ás veces no 24, no 25, a finais de ano, e chego, como ti ben dicías, a ter unha misión que é a chegarmos os nenos e as nenas, a palparlles a barriguiña, a barriga, e comprobar se están ben A mantidiños. ver, unha cousa, a ver, pero o palpador que trae exactamente? Trae xoguetes? Que trae? Bueno, o palpador... Os cativos que significa? O que trae é castañas. Castañas. E o que quere convidar aos cativos a que eles construan os seus propios xoguetes. Ah, moi ben. Ou polo menos que se os compran que sexan, digamos, sen códigos de barras. Ah, vale. Que sexan dos de facer na casa e todo isto. Dos de facer na casa. Isto debe de saber bastante Divina, non? De facer os xoguetes. De cando era pequena, con que xogaba Divina? Cando era pequena? Claro, daquelas xoguetes non había moitos. Non había xoguetes daquela. Non había nada, había que facelos, non? Facía a miña nai con pauciños ali, facía, despois atáballe ali uns trapiños e poño unha cabeciño, unha camoneca de trapo. E isto de Papá Noel, nin apalpador, nin Reis Magos? Nada, deso non había nada. Non había nada de nada. A xente non conocía. Eso de tocarlle a barriga aos nenos, pero sei que lle dice aí unha frase, non? Como é a frase? A frase é preguntar se están ben mantidiños ou non, se comeron ben ese ano e desesarlles que para o ano que ven que continúen igual. Iso é a cuestión de palparlle a barriguiña. Mire, señora palpador, unha cousa. Nestes tempos de crise hai que facer un chamamento tamén aos rapaces. Non? Estamos aquí todos en tempos de crise que non se pode gastar, Neste ano especialmente hai que dicilo, non? Pero o chamamento do palpador xa ven de atrás. Xa ven de atrás, non? Antes de que houbera crise ni nada. Antes de haber a crise, o apalpador xa estaba por outro tipo de Nadal, facer os teus propios xoguetes. Moi ben. Todos temos imaginación, todos sabemos facer algo. Ou reciclar, porque ás veces tiramos as cousas e aínda se poden usar máis. Pois é un pouco mismo da película de Santa Claus que emitiu xa a Galega 2, que decía, bueno, que Papá Noel estaba farto de ser só un repartidor de xoguetes. Claro, que os nenos o único que querían eran os xoguetes, non? Que hai que recuperar un pouco o espírito desas datas e non tanto o consumismo. Papá Noel é de outra latitude. Claro, é de outro lado. É de outro sitio, de Laponia, claro, está noutras ondas. E agora, señora Palpador, sale daqui e onde vai? Bom, pois estiven xa por Santiago o día 24 e hoxe penso que me toca a zona de Ferrol. Ah, é a zona de Ferrol, camiñando un pouco por cada un dos sitios diferentes. Sí. Vale, moi ben. Señora Palpador, moitísimas grazas por acompañarnos. Sabemos que foi complicado e tal, pero bueno. E boa noite entón mañá, se ten traballo por diante. E pouco traballo. Teño, bueno, dosificando durante todo. Pouco a pouco. Os nenos teñen que estar dormidos ou vale que estean despertos? Que isto non me quedou claro. Poden, se están dormidos, apalpolles dormidos. Se me encontran pola rúa, apalpo polas rúas, non hai problema. A todo o mundo. Pois iso, moitísimas gracias. E graciñas tamén a Divina, Divina, moitas gracias.